Belén do Campo anunciou en Espiñeira a convocatoria dunha nova liña de axudas autonómicas para a mellora dos parques empresariais dotada con 3 millóns de euros. O Concello de Boiro volverá a concorrer con varios proxectos destinados ao asfaltado de zonas de estacionamento, mellora de sinalización e modernización coa incorporación de cargadores eléctricos e medios digitais de información. Botar un par de asfaltos aquí nos novos parkings disosorios que se acaban de crear aquí dentro do polígono, tamén a señalización viaria deste fase número 2 que necesita, e depois tamén vamos a dotar un pouquiño de modernidade a este polígono, porque realmente é unha necesidade tal como están avanzando os tempos, como é con cargadores eléctricos para que os traballadores que accedan a este polígono que xa teñen vehículos eléctricos podan cargar, e tamén unha pantalla grande no inicio, unha pantalla digital de información para persoas que accedan a este polígono teñen informados do tempo, de todas as informacións que sean convenientes, que vai ser controlada de forma remoto dende o Concello. No encontro cos empresarios, a delegada acolleu con interese outras necesidades relativas á mellora dos accesos ao polígono para garantir a seguridade viaria. Comprometeuse a trasladalas aos correspondentes departamentos autonómicos, posto que dependen de varias consellerías. Aproveitamos tamén para recoller outras achegas e outras propostas e necesidades que se entenden que aínda hai que facer para mellorar todo o que pode ser as instalacións, sobre todo viarias a este polígono, e sobre todo tamén para a seguridade, coas sendas para os traballadores ou a xente que se achegue. Un polígono onde hai moito movimento de vehículos, moito movimento tamén de camións, e polo tanto hai que traballar en ese sentido. En ese caso, eu recollo estas achegas, as miraremos a través de dúas consellerías, porque afectan a dúas consellerías, Consellería de Economía e Industria e Consellería tamén de Infraestructuras, e trasladarles tamén que estamos para eso, para colaborar, para traballar e sobre todo para que os polígonos empresariais de Galicia sexan un referente a nivel de Estado. O remate da visita a Belén do Campo tivo ocasión de comprobar o resultado das actuacións executadas con cargo á convocatoria do ano pasado, coa que se procedeu á construción de beirarrúas e un sistema de cámaras de videovixilancia.